eixo atlántico, que se celebran en Matosiños do 3 a 8 de xullo de 2011. Está o Ciego de Deportes e o secretario xeral do eixo, o señor Mao, o que lle vou dar a palabra para que faga unha intervención. Esa masa crítica na Euroregión, que son as que vertebran a futura na Euroregión e que son as que nos, por decirlo en portugués, máis acariñamos, máis apoyamos. E son as actividades que teñen que ver coa xuventude por unha razón moi simple: son o futuro da Euroregión, son o futuro dunha Europa que está en crise e que só con un cambio de mentalidade e con un cambio de forma de ver Europa conseguiremos que isto deixe de ser a Europa dos mercados e dos mercaderes, que nos levou a onde estamos, para que sexa a Europa dos povos e a Europa das cidades e dos ciudadanos. Por lo tanto, para a nosa xuventude é fundamental, porque é a esperanza de que cambie esta situación que estamos. E para preguntar por que facemos esta presentación en Pontevedra, bueno, unha razón moi simple. Sabedes que sempre se fai en dúas cidades, aquela na que se fan os xogos e outra da outra veiga, da Veiga Norte ou da Veiga Sur. Como neste caso son en Matosiños, se fixo a presentación para Portugal en Matosiños e a presentación para Galicia a facemos en Pontevedra. Por que? Porque Pontevedra é, junto con Coruña, a cidade que máis deportistas aporta aos xogos. Ou traducido, a cidade que máis implica nos xogos, que máis participa nos xogos e non só nos xogos. Por tanto, creemos que é de justicia facer aquí para tamén reflexar unha participación e unha implicación extremadamente importante e que nos xogos se traducen nunha cantidade de rapaces importante, e además somos conscientes do esforzo que está facendo a cidade, porque en que participamos xogos non costa dinheiro, non hai para tasas ni inscripcións, e aínda que o eixo financia unha parte importante, pero claro, o desplazamento dos xogadores e a comida, aínda que sexa con un precio moi económico, 40 euros día todo, comida, aloxamento, desayuno e cena, o ten que pagar o Concello, máis o transporte. E que nunha época como a que estamos, de crise, con moitas dificultades para os concellos, consigamos reunir 1.500 deportistas en Matosiños. Pensade que a Universidade, a famosa que todos queren, reúne 900. E a cidade de Pontevedra faga un esforzo por o deporte con os rapaces, eleve 102, sí, por estos son os delegados e entrenadores de deportistas. Nos parece un tema moi de agradecer públicamente, especialmente nas circunstancias que estamos. E isto é o que basicamente quería reflexaros. Moi ben, pues moitas gracias. Bueno, está así, porque ese aparcamiento se prolonga. Bueno, pues, o seu primeramente tamén, claro que o aparcamento é demasiado. E como ben dixeron os que me faceron a palabra, o alcalde e o secretario do eixo, Pontevedra ten un compromiso firme e decidido co eixo atlántico en todos os aspectos. E por a parte que nos toca en este momento tamén no medio deportivo. Pontevedra é a cidade que proporcionalmente o seu número de habitantes máis deportistas aporta da parte galega. Pontevedra ten un compromiso nese sentido que ven desarrollándose en todas as edicións, non son nesta. Os xogos do eixo atlántico teñen un componente deportivo, teñen un componente lúdico, de convivencia, de participación e de intercambio, que para nós é fundamental no desenrolo dos nosos mozos e das nosas mozas, que valoramos moi positivamente e que seguiremos profundizando nel dentro das nosas posibilidades, como dentro de todo o que é o conxunto do eixo atlántico, das políticas que se ven desenvolvendo dende o propio eixo atlántico. Por miña parte, pois nada máis, felicitar pola organización e esperar que os resultados sean os mellores posibles, se gane ou se perda, que se pase ben e que todo salga o mellor posible. Pues moi ben. E non nada máis. Que nada máis. Sí, se acabei, agora por ti. Non, eu máis ou menos, como xa fixo unha análise política o secretario xeral do eixo, ben matizada, e ben nós estamos integrados no eixo porque creemos que hai que incrementar con todas as vías a relación Galicia e Norte de Portugal. Estamos a falar de máis de 6 millóns de habitantes, prácticamente 7, entre Galicia e Norte de Portugal, que teñen unha relación cada vez maior desde todos os puntos de vista, que debemos
actuar conxuntamente a hora de saber ofertar as nosas ventaxas comparativas en moitos aspectos, sea desde o punto de vista económico, turístico, medioambiental ou de outro tipo. Hai a relación cultural, obviamente, por ter un idioma común na práctica, pois é moito maior, e unha forma de relacionarnos é a través, obviamente, das xuventudes. Somos do eixo, son os de equipos de base de hasta cadetes, e desde logo é unha experiencia impresionante que a súa idade pois poidan relacionarse durante toda unha semana, tanto desde o punto de vista deportivo como desde o punto de vista de intercambio de experiencias, de ideas, de costumes, de cultura, con 1.500 deportistas de todo Galicia e de todo o norte de Portugal, ¿no? Por lo tanto, é unha experiencia positiva. Eu acabo de vir nós acabamos de vir de reunirnos con eles e con seus pais para darles unha mensaxe de despedida e, sobre todo, que deixen o pabillón moi alto da cidade de Pontevedra, que é unha cidade deportiva. Non é casualidade que debemos un número importante de deportistas para o número de habitantes que somos. É así porque temos un gran nivel deportivo e de capacidade de organización de eventos e tamén de distintos clubes que están nas máximas categorías do deporte a nivel de Estado e a nivel da Península Ibérica, ¿no? Por lo tanto, eles van a ser os embaixadores de Pontevedra durante esta semana, e a miña recomendación foi que xogaran deportivamente, porque a deportividade é fundamental, e tamén que tuveran un comportamento cívico, porque de alguma maneira están representando a toda unha cidade, ¿no? Que máis decir? Que, bueno, pues lamentamos os problemas que tuvo o vicepresidente da Cámara e vereador de Deportes de Matosinhos para chegar a esta roda de prensa, e eu agardo que bueno, pues, que os resultados deportivos sean bons, e que a experiencia que os nenos e nenas van a ter pues tamén sea enriquecedora para eles e tamén para todos os que participan. Nos levamos deportistas de fútbol, de baloncesto, de balonmán, de voleibol, de natación, de atletismo para discapacitados, tanto masculino como femenino. Eu creo que vai unha delegación de 100 e pico deportistas, ademais moi amplia, variada, e ademais incluso con unha representación prácticamente ao 50% de xénero, porque tamén é importante que a representación sea unha representación o máis próxima ao que é a sociedade en xeral, non? E pouco máis teño que decir, que gracias aos medios de comunicación por dar a conocer esta roda de prensa, e nos estaremos sempre intentando, ¿no?, participar, porque creemos que todas as actividades que o eixo celebra e que o eixo fai en relación con poñer en valor todo o noso territorio do norte de Portugal e Galicia, pues son positivos para a cohesión social e en definitiva tamén para a calidad de vida de todos os seus ciudadanos, ¿no? O sea que, se non tendes ninguna pregunta máis e o señor vereador Rompén, pois nos lanzamos aquí a roda de prensa, ¿vale? Muchas gracias.